Era unha oficina de como era de Galicia no tempo. Tiñan ali todo arrinconado. E nos un día, a ver, así investigando, entramos ali e descubrimos todo eso. Encontramos unha caixiña de madeira pechada e a abrimos e vimos que eran negativos, entonces empezamos a positivalas e foi, vamos, reunimos todos ao redor do ordenador para ver as fotografías porque era espectacular, o sea, realmente foi espectacular. Os 6 traballadores do arquivo da Diocese de Santiago lembran aínda con asombro a descuberta do legado silencioso deste home. Salvador Ares Espada, filósofo, teólogo e delegado da Comisión de Arte Sacra, non só fixera fichas dos santos e os enxovais das máis de 1000 parroquias do territorio. Había tamén 35.000 fotos das que ninguén sabía. A súa intención era sacar un rexistro fotográfico e facer fichas de cada unha das pezas que componía o enxoval das parroquias. E entre eles iba e sacaba fotografía dun cáliz e anotaba a factura, autor, intentar encuadrar, digamos, cada peza para ter unha ficha de todo o que estaba nas parroquias, se había roubos, perdas. A partir dese punto foi cando el, xa que iba a Laxe ou a Mazaricos ou a donde fora, como supoño que naquela época levaba todo o día ir hasta ali, aproveitaba e sacaba fotografías de todo o demais. E entonces temos fotografías dos veciños, dos mercados, de como a xente facía as festas, incluso de festas familiares, comidas familiares. Esta colección fotográfica é casi rexistral do modo de vida que había en Galicia a finais dos 60, principios dos 70. Consciente do cambio que ia supoñer o baleirado do rural que estaba a provocar a emigración e quizáis tamén da proximidade do cambio político, Ares Espada rexistrou, sen sistematizar, un xeito de vida que hoxe é memoria. Algún compañero chamalle o retrato psicosocial da Galicia dos 70, porque casi podes ver como era a mentalidade da xente vendo esas fotografías. Era bastante efectista, eu creo, el tamén, cos retratos. Intenta retratar o párroco que está agarrando a cruz ou o rapaz que lle mostra a peza ou así, tamén forma parte da fotografía. Tan de moda ver o contexto da muller, por exemplo, nestas fotografías, cal eran os oficios que tiña a xente. Por exemplo, cando vemos as procesións, quen estaba na procesión, en que posición estaba. Eu penso que iso é moi interesante, porque ao mellor todos falamos así un pouco de oídas, pero isto é o que decía, acta registral de como exactamente se facían estas cousas. 35.000 imaxes daquelo que fomos, fotos das que este grupo de traballadores xa lograron registrar e digitalizar unhas 6.000, que agora se poden consultar na Topoteca Compostelá, referenciadas co lugar onde foron tomadas para que sexan accesibles. Que o que temos aquí, o que se conserva aquí, é Galicia, e que nós somos Galicia porque eles tamén foron Galicia antes. Entón, isto é como un contenedor de esencias de galeguidade. Porque, como explica no catálogo, 1000 anos diante de nós son como a onte que pasou.